O polígono da Tomada afronta unha nova fase de ampliación despois de esgotarse a totalidade das parcelas, agás 4 de titularidade municipal que suman unha superficie de apenas 6.000 metros cadrados. A intención de Solo Empresarial do Atlántico é dotar de chan empresarial a aqueles concellos que o precisen, polo que acometerán a ampliación do polígono pobrense sempre e cando un estudo avale a demanda por parte do empresariado e se poñan a disposición os terreos necesarios. Comprobar que efectivamente existe esa necesidade, están todas as parcelas de propiedade xa vendidas, adquiridas por empresas, quedan as do Concello que son pequenas, non son, unha oferta suficiente para o dinamismo que ten o noso polígono industrial e a zona do Barbanza en xeral, non? Por lo tanto, o acordo que estamos chegando é que o Concello fará un estudio para buscar a ubicación máis idónea, digamos, desde o punto de vista orográfico e sin que se produzca unha afección ás vivendas próximas, buscando a ubicación idónea, digamos, non? Ubicación que se prevé cara ao sur en dirección ao Concello de Ribeira para evitar a afectación a vivendas e garantir unha ampliación mínima de 100.000 metros cadrados. A visita da presidenta da entidade márcase na elaboración do seu primeiro plan estratéxico que busca optimizar os recursos adaptando a oferta dos concellos ás necesidades reais dos empresarios. Estamos intentando adecuar os polígonos ás demandas que existen e por iso imos ofrecer distintas opcións neste seguinte plan de comercialización que xa non é obxecto agora de anuncio, pero tanto nas ventas como no dereito de superficie que está tendo bastante éxito como noutras opcións. Dende a sociedade estatal están a estudar a posibilidade de orientar os polígonos a determinadas temáticas segundo a principal actividade das empresas, como podería ser a creación de parques tecnolóxicos.